Ola amigos e benvidos a unha nova edición do preguntoiro científico Educabarrié. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se és un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tes que estar moi atento porque cada dato che axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. A súa familia paterna do noso científico misterioso era originaria de Pontevedra, localidade onde pasou a infancia. Desenvolveu diversas actividades, pois foi cosmógrafo, piloto, capitán, mestre, historiador, escritor, etc. Supoñemos que aprendería cosmografía, a elaboración de mapas en base á xeografía, matemáticas e astronomía na Casa de Contratación de Sevilla, creada en 1503. Nesa institución formábanse os futuros navegantes. O noso científico completaría a súa preparación coa práctica en varias embarcacións. Xa o tes? Xa sabes a quen lle dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Se crees que o sabes, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org e se aínda non o tes claro, non te preocupes. Ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores.